Vimos fai uns días a vocación que ten Andrea González por a ganadería de abellas, neste caso. Hoy vei explicarnos el proceso que ten que seguir el mel desde que saca as alzas das colmillas hasta que ese mel chega á tienda nun frasco e envasada. Vamos recordar moi brevemente, Andrea, os inicios da túa vida como apicultora. Bueno, pois sí, máis ou menos fai un ano empecé con a apicultura en serio. Fai ao mellor 3 ou 4 xa empecé a formarme tamén en cursos de apicultura moderna e bueno, entonces xa empecé a ter máis conocemento, a formarme a idea de lo que podía ser e fai máis ou menos un ano pois adaptei unha zona como colmial e bueno, fixen unha inversión en compra de colmillas e xa empecé a traballar máis en serio. Temos dous colmiales principales. Un é el principal porque el que femos expresamente para eso, está aquí cerca da casa, con lo que a distancia é menor, ten el maior número de colmillas, nese momento sobre as 50, Zarro Bello é el principal. Temos un lote de mel de Zarro Bello. E el siguiente é importante sentimentalmente porque é un cortín. Este colmial ten máis ou menos suas 10 colmillas e fai uns anos recuperouse, amañouse con subvención de cultura para elementos etnográficos. E dan a mesma calidade de mel un que outro? Dan mel non exactamente igual, pero parecida, porque a mel está determinada por a floración. Despois temos outros 3-4 colmiales secundarios que en realidad a súa función non é tanto producir mel, sino polinizar con outra xente da comarca, con produtores de arandos, un que temos en Porzún e outro que temos en Grandas, pois compañeros meus produtores de arandos que tían unha necesidade de polinización das súas plantacións e eu, como teño abellas, pois mira, a min non me importa, e para min tamén é unha experiencia ter mel e ter colmillas noutra zona e aí los venlles moi ben por el tema da polinización. E despois tamén temos polinización en Amaído, porque é un establecimiento colaborador nel que vendemos mel e eles ten unha plantación de manzaneiros de sidra, vale? Este ano tamén polinizamos en Edes. Esos non son importantes para nosotros en cuanto a cantidad, pero dannos a posibilidad de ter outro tipo de mel máis multifloral e tamén de traballar e fer experiencias con división de colmillas, tal, en zonas máis baixas, onde as colmillas van máis adelantadas e además son importantes en cuanto a relación interpersonal, en cuanto a socialización e integración no territorio. E cuáles son esos dous tipos de mel que nos decías, Andrea? Pues mira, nosotros traballamos con dos, bueno, casi con tres. Estos colmiales que temos como polinizadores, pues dannos un tipo de mel multifloral. Mel máis ligera, suave de sabor, quizás máis líquida, bueno, a mel tamén moi rica. Pero aquí, nos colmiales principales e na zona de Vilarín, temos dous tipos de mel. A primeira, digamos, as primeiras alzas que recollemos son un mel que ten predominantemente brezo, pero el brezo de todo o ano, máis outro tipo de flores, como poden ser hartos, como poden ser toxos, xestas, pero as últimas alzas que se recollen, das que estas son un exemplo, pois ten un tipo de mel moi especial, que é el mel dun brezo que se chama Cayuna vulgaris, el mel de cayuna ou mel de setembrina. Chámase de setembrina porque se dá en setiembre, empeza a florecer moi finales de agosto, setiembre, dá un tipo de mel moi especial, porque é un mel moi rico de sabor, moi oscuro de color e moi rico en cuanto a propiedades, oligoelementos e sustancias moi interesantes para a salud. Pero ten unha propiedade que se fai que non sea líquido. Bueno, é líquido, pero enseguida se convierte en gelatinoso, un pouco espeso. Bueno, pois esta mel danos moito traballo. É unha mel moi buena, pero para nosotros é tamén moi traballosa, porque recupera a súa propiedade, el seu estado líquido, movéndolo. E para movelo, pois xa veréis lo que hai que facer.
Isto é un panal dunha media alza. Veis que está perfectamente operculado. El mel ven así nos panales envasado al vacío, en realidad, porque as abellas ponlles unha cobertura de cera cando el mel tenga suficiente as condicións adecuadas de humedad e de consistencia, pois ponlles este cierre al vacío e ven en condicións perfectamente higiénicas. Entonces, lo que facemos aquí na sala de extracción é sacalo con cuidado de mantener perfectamente pois a higiene e non contaminalo de ninguna maneira, e xa está, el mel non ten maiores transformacións, é un produto que prácticamente, como ven, pues se entrega al consumidor, ¿no? Simplemente hai que sacarlo de aquí e envasalo. Bueno, pues este panal, que está totalmente sellado, temos que desoperculalo, chámase desoperculalo, porque este sellado que las poen chámanse opérculos, vale? Entonces, temos que quitárllelo. Hai varios instrumentos para quitalo. Un delos é isto, que é un cuitelo. Cuitelo, pois este pode ser de serra, pode ser de corte, ou pode habelo eléctrico, pode habelo de moitos sistemas. Bueno, pois lo que vamos a facer é ir cortando. Ves? Vamos cortando e deixando os apérculos abertos. Estamos traballando nunha mesa de desopercular ou nun banco de desopercular, que este caixón rectangular, traballamos aquí nesta atril, os opérculos, a cera que quitamos cae aquí abaixo, isto ten un sistema de filtrado, entonces esta cera tamén vai filtrando e sale por un desagüe que ten aí, que tamén se aprovecha isto, Lo que xa non sale, lo que queda integrado na mel, pois isto é cera. A cera tamén se limpia, hai un procedimento tradicional de limpieza da cera e volve a salir pois cera totalmente limpia, que se pode usar para calquer cousa, para facer figuras, para facer velas, para facer outra vez, para estampar láminas para volver a poñer nos cuadros estos, ou para lo que sea. Unha vez desoperculada, quitamos toda a cera. Se non quitamos os opérculos, nunca salirá a gota de mel. Pois unha mel normal directamente iría al extractor, al centrifugadora, para sacar el mel. Pero esta mel, como é de setembrina e ten a propiedade de poñerse gelatinosa, non sale. Entonces temos que pinchala, por eso nos dá moito máis labor. Pinchámosla con este cepillo. E pinchámosla así. Vamos movéndola. Estos pinchos penetran nas celdillas e moven el mel. E temos que pinchala neste sentido e tamén nel outro. Esta mel en Europa, en Francia e en Alemania está moi valorada, moi por encima dos demás tipos de meles. Sin embargo, aquí en España, pues bueno, considera a súa mel máis. Non la envasas por separado con respecto ás outras meles de lano, Andrea? No, eu fago lotes por colmiales. Temos el colmial de aquí un lote, el colmial de Caxigueira outro lote e el resto dos colmiales, que son moito máis pequenos, pois un tercer lote. Unha vez que está desoperculada e pinchada, pois metémosla na centrifugadora. E a centrifugadora, bueno, hai moitos tipos de centrifugadoras. Hai las eléctricas, hai las máis grandes, hai las máis pequenas. Esta é unha centrifugadora xa bastante antigua, a ver se para no que ven nos modernizamos. E entonces é manual, é de 4 cuadros, e unha vez que teñan chíos todos os cuadros, pois dase manualmente, manivela e vai girando. E con este giro vai salindo el mel. E olendo. É que o olor é moi bueno, vai cayendo hacia as paredes da centrifugadora e despois acumúlase en el suelo e sale pois por un desagüe que ten a centrifugadora. Al salir al caldeiro xa se fai el primer filtrado del mel. E del caldeiro vai a estos outros envases, que son envases nos que a mel
se decanta. Chámanse maduradores, son envases onde el mel ten que estar pois, en torno a unha semana, este mel de setembrina, por exemplo, un pouco máis dunha semana, e el mel máis ligero, pois con unha semana ou menos xa lle bastaría. Nestos maduradores ou decantadores, pois el mel reposa. Vou abrir un calquera destos, ves? Isto, por exemplo, é un decantador. Veis que ten pois, un pouco de todo o que sube del mel, un pouco de espumilla, burbujas de aire. Todo isto se despois se retira antes de envasar. Outro decantador. Outro máis. Ves? Aquí xa, para as partículas de cera e tal, pois xa este leva máis tempo decantando. E rosendo ao lado? Rosendo ao lado, sí, porque a veces escuitamos música para non aburrirnos. E este aparato, pois é un medidor de temperatura e de humedad. E a sala de envasado, lo ideal sería que tuvese unha temperatura maior de 25 grados. Bueno, cumplimosla porque temos 28,8, por eso estamos con tanto calor aquí. E unha humedad en torno al 50%, ten el 49%. Para mantener as condicións de higiene, pois os tarros lávanse en el lavavajillas, porque poden ter alguna partícula de polvo ou de corcusilla. Entonces estos están lavados e secos xa, e entonces directamente pues van e enchense. Vamos a encher un para que vexáis como podáis gravar como se enche un tarro de mel. Isto xa é un tarro envasado e listo para cerrar e para etiquetar. Xa vemos que el mel sale perfectamente decantado e perfectamente limpio. Isto é un tarro de setembrina. Entonces, cando pasen uns días, podese facer a prueba que nos vai demostrar que este tarro é de setembrina. Hoy non lo podemos fer porque ainda está recién envasado, pero cando pasen uns días recuperará a forma gelatinosa. Entonces poderemos desta palo darlle a volta e veremos que non nos cae el tarro. Pero cuidado, que se facemos a prueba con outro mel, caenos todo. E el mel limpiase moi ben con agua, pero la verdad que mancha bastante. Unha vez envasado e tapado, solo falta etiquetar el mel. Entonces, tamén lo facemos manualmente, pois procuramos poñer a etiqueta lo máis centrada posible. Como todo en traballo artesanal, a veces salirá mellor e a veces salirá peor, pero el consumidor sabe apreciar isto como un traballo artesano, que é lo que é. Pois aquí temos mel natural de Brezo, a etiqueta de Tu Colmena, lote 2, porque pertenece al colmeal de Caxigueira, consumir preferentemente antes del fin de 2015, aunque xa sabemos que el mel non caduca e se consume eternamente, peso neto 1 kilo, e miel Tu Colmena, comarca de la biosfera, comarca Os Coseos, reserva de la biosfera, mapa da comarca, mapa de Asturias, e número de registro sanitario. Cando facemos a etiqueta pensábamos que se a lo mellor poñer un trisquel ou algo relativo a Asturias ou a nosa tradición. Démonos cuenta de que é mellor que poñer MG, que é a marca da miña casa, MG, Manuel González. E é tamén pois, un homenaxe a meu padre, que me enseñou todo o que sabía da apicultura e que me transmitiu a afición. Tu Colmena vai comercializar un produto novo este ano? Sí, el mel en panal. Pois é outra forma de comer el mel. Creo que é unha forma que a moita xente lle pode atraer, porque é comer el mel directamente del panal, mezclado con a cera, mezclado con todo. É moi, bueno, é moi interesante. Del panal parece que sabe distinta tamén, é un plus máis de contacto directamente con a naturaleza e con a colmía. A cuestión sería cortar un cacho en el panal e directamente introducirlo a caxía. Xa vemos aquí a caixa preparada, etiquetada e todo. E bueno, vamos a cortar un cacho. Venga. Bueno, trocito de panal, E vamos a cortar outro trocito de panal. Vai costar lo mismo a mel envasada que el cacho panal con mel? Un pouco máis el cacho de panal, porque é un produto novo e todas as innovacións son un pouco máis caras. E iso, a la hora de usarlo, digamos, na casa, que femos exactamente col cacho de panal e a miel que contén? Abrímoslo y consumímoslo directamente. Este mel dura lo mismo que un mel envasado. Sempre. Sempre.
porque e non temos que facer nada, nin telo na nevera, nin telo en ningún sitio. Mel natural en panal. Además, é un panal super operculado. As abellas solamente operculan un panal cando está en condicións ideales para aguantar, para ser conservado. O sea que nada, y comeríase pues directamente con cuchara, cortas un cachín con el cuchillo y comes un pouco, bueno, eso al gusto del consumidor. Podo probar un bocadín por conocer a sensación de a cera na boca? Por supuesto, por eso xa che trouxen aquí as cucharillas. Creo que é algo que vai gustar moito, sobre todo para venta en ferias, para... Eu acórdome fai anos que tía a prima que solamente lle gustaba el mel en panal. Cando os melgábamos, pues sempre lle mandábamos pues, un tarrín con mel en panal. Sí. Digamos un alimento especial para tiendas gourmet, para... bueno, diferente.